Durante as festas do Entroido, as tendas de disfraces viven a súa campaña máis importante do ano. Os establecementos poden chegar a aumentar as súas vendas nun 50%. Son moitos os disfraces e complementos que ofertan, pero entre todos o que máis triunfou este Entroido foi a vestimenta de Spiderman. Bueno, los clásicos, el superhéroes, Spiderman se lleva la palma, como todos los años, y luego pues novedades como Pikachu, Sonic y bueno, aparte de disfraces así más llamativos como del que tengo en el escaparate de papel higiénico, en fin, así de cosas más simpáticas, ¿no? Os establecementos sinalan que a xente, cada vez máis, prefire comprar os disfraces na tenda física en vez de forma online. Bueno, el cambio que se ha notado es un poco que la gente parece que vuelve al comercio a ver y tocar las cosas, ¿sabes? En vez de pedir por internet, bueno, y es un poco lo que se ha notado, ¿sabes? Que la gente, pues, que antes a lo mejor había hecho compras por internet, pues está viniendo a la tienda, se está probando los disfraces. Xustamente, o poder probar o disfraz e ver a súa calidade é unha das vantaxes de comprar no comercio local. En el comercio local, pues lo más importante es que puede ver, tocar y las prendas y ver las calidades in situ. En internet, bueno, al final es una foto y las tallas pues no son muy a veces apreciables, ¿no? Uno pide una cosa y bueno, luego llega lo que llega. Os complementos tamén son unha peza importante pros disfraces. A súa venda continúa sendo alta aínda co entroido xa avanzado. Sí. Ahora sobre todo complementos a nivel de, bueno, espadas, caretas, bueno, un poco complementos que se van dejando por el camino y hay que reponer para continuar un pouco con la fiesta. A pesar da gran demanda do entroido, a venda de disfraces continúa durante todo o ano. En establecementos como Partifiesta dispoñen ademais de todo tipo de produtos para converter calquera evento nunha gran festa.